tardes, compañeros, boas tardes, galegos e galegas que nos ven desde as casas. Hoxe estamos nun dos locais máis emblemáticos de Betanzos, o Mesón O Pote, porque o seu propietario cociñeiro, Alberto, moi boas tardes, Alberto. Moi boas tardes. Vai participar o vindeiro domingo na 27ª edición do Campeonato de España de Tortilla de Pataca. Un campeonato que Alberto xa gañou en 3 ocasións con estes 4 ingredientes, Alberto, porque a tortilla de patacas de Betanzo só leva isto que temos aquí, non? Sí, señor, pataca de xinzo de limia, variedad Kennebe, ovo campeiro de Campomayor ou Core, en calqueira deles boísimos, ovo campeiro galego, sal marina e aceite de oliva virxen extra, non máis. Nada máis, non hai cebola, acabamos ca discusión, non hai nin que falar do tema. Exacto. E hoxe estamos aquí para adestrar, porque tens que adestrar para chegar en plena forma o domingo a Alacante, así que imos facer unha tortilla. Imos xa para lo. Vamos alá, explícovos o procedimento. Veña, temos a pataca fritida. Sí. Importante como frites ti a pataca, Sí, non? a frío a 160 grados na freidora, soltiña, a pataca para que quede doradiña e que estea como con crujientes, vale? Como estamos a ver, que iso é unha maravilla. Eu vou robar unha porque isto é un auténtico espectáculo. O ben que queda a pataquiña frita a esa temperatura en unha fritidora. Exactamente, como podedes ver, agora, Alberto? unha vez metida a pataca frita no bol co ovo, mezclamos todo, o ovo está sin batir, porque eu o bato todo ao unísono. E botamos o sal agora. Botamos o sal. Que é clave tamén o momento do sal, non? Sí, eu o boto ao final para que non faga reaccións químicas ou físicas que non me gustan, non? Aquí doulle a personalidade, bato todo xunto. Sí, señor. A tixola xa está en proceso de quencemento para, cando teña a mezcla, a pataca siga crujiente e a tixola este quente. Pois isto sí que é un adestramento de verdade, estarlle dando o brazo e Alberto que isto é unha maravilla. Sí, señor, todos os días buscando a mellor tortilla posible para os meus clientes e agora para que mostrar un pouco a técnica a todos os nosos televidentes que están desexando ver o resultado final, que se preparen en Alacante, que Alberto este ano vai forte. Sí, señor. Sí, señor. Temos a tixoliña quente. Como podes ver, busco un testigo. Vemos que está quentiña con esa pinguiña de ovo e para dentro a mistura. E agora ven a maxia, Alberto, porque damos aquí é un onde pequeno salteado para moela homogénea. Un meneíto, Alberto, que maravilla. E agora prácticamente vai ser volta e volta, Eu quero ver como faz ese momento técnico onde se ve pois todo o adestramento de toda a vida facendo tortillas, que é darlle a volta. Protexemos. Momento crítico. A tortilla co aceite, non? Sí, co aceite virxen extra, un pouquiño na virandeira para que resbale ben e para que lle dé a personalidade do aceite. Que maravilla, Aumentamos Alberto. un pelín a temperatura. Este ano vamos gañar, Contamos hasta 10, 12, 13 segundos. E damoslle outra voltiña, non? Que expectativas hai este ano, Alberto? Imos gañar. Home, eu sempre vou ca intención de deixar o pabellón galego, o pabellón de Betanzos moi alto. Hai grandes competidores, hai que ir con humildade, pero ca seguridade de que o galego, o noso, é moi bon. Pois que iso estará xa, non? Sí, solo vamos a darlle a última volta, non máis. Outra máis. E xa vamos ir. Ten que ser un profesional. A que monte unha cociña Aí para facer unha estamos. tortilla. Doucho o platiño, aí vai o plato Unha por volta. acá. Sí, E señor. agora sí que sí. Agora temos A tortilla que probablemente sexa a nova campeona de España este vindeiro domingo. Aí estamos. A de Alberto, pois... Ya dedico a todos os galegos. Moitísimas grazas, Alberto, moitísima sorte, estaremos moi pendentes. Non sei se lle queres decir algo a xente que nos está a ver desde as casas. Por supuesto, non diga París, Londres, New York, Betanzos, máis de 800 anos de historia. Que maravilla, Alberto, moitísimas grazas. Compañeiros, escoitei ou mal ou hai unha rapaza que lle ten medo ir á carnicería?